Empezamos. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Acabamos de ter a reunión do Consello da Xunta e quería trasladarlle unha serie de información acerca dos acordos que celebramos hoxe. Comenzamos cun acordo no ámbito da cultura, cun acordo para poñer en valor un dos elementos máis importantes da identidade cultural galega, que é o noso folclore. O Consello aprobou hoxe declarar ben de interés cultural a música e o baile tradicional galego polo seu inmenso valor como patrimonio inmaterial. Falamos de dúas expresións culturais que permiten conectar co pasado, co presente e tamén co futuro de Galicia. Unha herdanza popular que se transmite de xeracións en xeracións. Nesta línea, compre salientar que o gran labor que realizan as asociacións folclóricas na recollida, na transmisión e na difusión desta parte da historia. E tamén o gran protagonismo que teñen as mulleres no folclore galego. Coa declaración deste BIC, o noso obxectivo é protexer ao máximo este tesouro da nosa cultura centrándonos en tres eixos. En primer lugar, fomentar a investigación científica e académica sobre a música tradicional. En segundo lugar, incidir no ensino e na difusión desta parte da nosa cultura e, en terceiro lugar, garantir a conservación deste legado. Que medidas se van a levar a cabo para isto? Pois colaborar coas universidades e entidades culturais para crear un arquivo audiovisual público na rede, donde obter información sobre a música e o baile galego, elaborar materiais didácticos para incorporar no ensino formal e promover que as AMPAs organicen actividades extraescolares deste tipo e, en terceiro lugar, pois, lóxicamente, analizar un análisis da situación do folclore galego pasado un determinado tempo para ver se compre ter máis medidas de protección. Co aprobado hoxe xa son 794 os bens de interés cultural que hai declarados en Galicia. Nesta mesma consellería, en Cultura, pero na área de xuventude, queremos apoiar os mozos máis vulnerables para garantir a igualdade de oportunidades e facilitar o acceso destes mozos e mozas ao mercado laboral. Este ano puxemos en marcha Galicia Moza con Alma, un programa que facilita que a mocidade en risco de exclusión poida realizar prácticas formativas no estranxeiro. Unha iniciativa que combina unha orientación personalizada con preparación e prácticas non laborais en empresas, entidades ou institucións da Unión Europea. Para iso vaise destinar 600.000 euros, do que se puideron beneficiar neste ano 12 mozos. O Consello acordou hoxe lanzar unha nova edición das axudas para que mozos en situación de vulnerabilidade realicen prácticas formativas. Este ano adicaremos 600.000 euros e a principal novidade é que se amplía o tempo de estadía aos 4 meses, é dicir, 30 días máis que o que é actualmente, e o obxectivo é chegar a 20 rapaces. Está dirixidos a mozos con baixo nivel formativo, desempregados de longa duración ou en risco de exclusión. Como na anterior edición, haberá 3 fases: formación sociolingüística previa en Galicia, as prácticas formativas no país de destino e o regreso o novo asesoramento para atopar un emprego. No eido social, o Consello acordou destinar 2,5 millóns de euros ás axudas ás entidades de iniciativa social para apoiar a mulleres en situación de especial vulnerabilidade, é dicir, vítimas de violencia de xénero ou trata, emigrantes ou reclusas. Serán dúas líneas diferentes. 1,8 millóns de euros para programas de atención psicolóxica, mediación ou asesoramento xurídico e outro programa con 700.000 euros para iniciativas que permitan mellorar a formación e inserción laboral destas mulleres. Sen saír do ámbito educativo, pero referido a Consellería tamén de Política de Sanidade, tomamos un acordo para promover o FP Dual que compaxina formación teórica e práctica, neste caso no ámbito sanitario, como ya se adiantaba. Lembrarán que o ano pasado foi a primeira vez na que os alumnos dun ciclo de FP Dual da rama sanitaria puideron facer prácticas en centros públicos. En concreto, 44 alumnos do ciclo técnico en imaxen para o diagnóstico. E queremos seguir ampliando o número de estudantes que completan a súa formación en centros do Sergas. O Consello autorizou hoxe que os alumnos dos ciclos de FP Dual, de Laboratorio Clínico e Biomédico e da Dirección de Cociña fagan prácticas nos hospitais públicos de Galicia, o que implica un investimento de preto de 750.000 euros por parte da Xunta de Galicia.
Veránse beneficiarios nesta ocasión 44 estudiantes e poderán realizar as prácticas nos 7 grandes complexos universitarios da comunidade, como a Coruña, Ferrol, Lugo, Santiago, Ourense, Pontevedra e Vigo. E esta formación comenzará o vindeiro curso. Seguimos tamén con un acordo dentro de Sanidade para mellorar o control da Lexionela en Galicia. Lembrolles que se trata dunha bacteria que pode causar graves problemas respiratorios como a neumanía e que chega ao organismo vía aérea. O Consello deu o visto prace para poñer en marcha un sistema que permita avaliar en tempo real a incidencia da Lexionela en Galicia e as súas características. Será a través dun convenio co Centro Singular de Investigacións en Tecnoloxías Intelixentes, CITIUS, e a Fundación de Investigación Biomédica Galicia Sur. Vaise facer unha secuenciación xenómica de cada mostra que envíen dentro dos hospitais, tanto para pacientes como para mostras de auga de espazos nos que é susceptible que medre a bacteria. Isto ofrecerá, como dixen, a orixe, as características ou data da aparición dunha cepa concreta. Unha información que vai a ser publicada nunha plataforma e que poderán consultar médicos e investigadores. Na práctica, que melloras vai supoñer este sistema? Pois dúas, fundamentalmente. A primeira é que os médicos poderán consultar, por exemplo, se varias mostras comparten a orixen e, polo tanto, saber se estamos ante un brote ou un caso illado. E os investigadores terán máis información sobre este tipo de bacterias, o que lles permitirá avanzar para mellorar a súa detección e tratamento no seu caso. Deste xeito, permitirá adiantarse a posibles problemas de saúde no futuro. E, ademais, trátase dun proxecto piloto centrado nesta ocasión na bacteria da Lexionela, pero que busca converterse nun modelo para mellorar tamén o control de outros patóxenos, como é a listeria, a salmonela ou o norovirus. No ámbito de presidencia, da Consellería de Presidencia, a Xunta leva tamén anos colaborando con asociacións locais que son fundamentais para dinamizar a vida sociocultural dos municipios e mellorar a vida dos veciños. Imos a seguir este camiño e o Consello hoxe aprobou lanzar unha nova edición de axudas para asociacións de veciños, comunidades e usuarios de augas e mulleres rurais con un orzamento de 4 millóns de euros. Poderán recibir ata 12.000 euros para realizar obras nos locais da entidade e ata 5.000 para adquirir novo equipamento. Tamén no ámbito da Consellería de Presidencia, saben vostedes e sempre decimos que Galicia é unha terra solidaria e comprometida con axudar os países máis desfavorecidos. Por iso, o Consello aprobou incrementar nun 5% as axudas destinadas a promover proxectos de cooperación no exterior ata chegar á cuantía dos 6,3 millóns de euros. A gran parte do orzamento, 4,3 millóns de euros, vai para iniciativas lideradas por ONGs. 1,2 millóns de euros serán para proxectos específicos que traballen na defensa dos dereitos das mulleres e 700.000 euros para programas no exterior promovidos por outros axentes de cooperación. Pasamos a un tema no eido tecnolóxico, para facilitar que todos os galegos adquiran competencias digitais vivan onde vivan. Galicia conta dende o ano 2010 coa rede de Centros de Modernización e Inclusión Tecnolóxicas de Galicia, as chamadas aulas CEMIT. Son 93 aulas espalladas por 90 concellos, con cursos sobre o uso do Internet, o manexo de novas tecnoloxías, programación ou mesmo robótica. É froito da colaboración entre a Xunta de Galicia e os concellos. Os concellos teñen que habilitar un local para dar a clase e nos financiamos o equipamento tecnolóxico e programamos os contidos formativos. O Consello aprobou hoxe prorrogar este convenio que ten a Xunta de Galicia coa Federación Galega de Municipios e Provincias co obxectivo de ampliar a rede de aulas CEMIT de Galicia. Queremos facilitar que máis concellos se sumen a esta rede para dotar os seus veciños dun espacio no que mellorar as súas competencias digitais. Pasamos agora ao sector primario cun acordo para preservar un dos tesouros naturais de Galicia, que son os nosos ecosistemas mariños. A Xunta ten activo o Plan Mar Limpo Horizonte 2030, co que buscamos que o propio sector do mar se implique na protección do litoral con medidas para garantir o perfecto estado do mar e dos bancos marisqueiros. Dende a súa posta en marcha, no ano 2020, executáronse 336 proxectos que permitiron retirar 476 toneladas de residuos e participaron
máis de 700 pescadores e mariscadores e 30 embarcacións. Queremos reforzar o papel dos mariñeiros como guardiáns do mar e apoialos nesta labor fundamental. Por iso o Consello acordou hoxe duplicar as axudas para a recollida de residuos e algas que poidan afectar os nosos bancos marisqueiros e para iso dotamos un orzamento de 1,3 millóns de euros. Este importante incremento busca apoiar máis proxectos ante a gran demanda rexistradas noutras edicións. Van dirixidas a confradías de pescadores e cooperativas do mar, para programas de retirado do lixo, tanto no mar como nas praias, recollida de artes de pesca perdidas e traslado de augas cando hai unha proliferación anormal, así como para medidas de reciclaxe e transformación destes residuos. Como novidade, este ano van a poder recibir anticipos do 50% sin presentar garantías. Dende o punto de vista do medio ambiente, seguimos colaborando cos concellos na mellora da conservación dos sistemas de abastecemento de augas, unha axuda que imos reforzar neste ano 2026. O Consello acordou hoxe incrementar en máis dun 20% as achegas para mellorar os sistemas de depuración de augas e a protección dos ríos. Van a ser 9,2 millóns de euros, a cifra máis alta de toda a historia de Galicia. Van dirixidas, na maioría dos casos, aos concellos, pero tamén a particulares ou comunidades de usuarios a través das traídas veciñais. A previsión é publicalas estas diferentes ordes no primeiro trimestre do ano 26. Serán 8 líneas diferentes que paso a concretardes. A primeira delas é de 3,4 millóns de euros para que os concellos realicen obras para minimizar as fugas nas redes. É un 40% máis que o ano pasado. A segunda línea tamén de 3,4 millóns de euros para outro tipo de actuacións que melloren o sistema de depuracións, que tamén sube un 40%. A terceira línea con 773.000 euros para instalar sistemas de abastecemento autónomos en núcleos illados do rural. E 700.000 euros na cuarta línea para os concellos que realicen auditorías para coñecer a situación da rede de abastecemento do seu concello. 500.000 euros para apoiar as comunidades de veciños que xestionan traídas na mellora das mesmas, 200.000 euros para que os propietarios de vivendas unifamiliares renoven as súas fosas sépticas e, finalmente, a última línea tamén con 200.000 euros para promover a educación ambiental e que entidades sen ánimo de lucro organicen actividades para concienciar sobre a importancia de protexer os nosos ríos. Hoxe tamén levamos ao Consello un acordo para paliar o efecto da suba do canon do lixo, derivado da nova normativa estatal. A Lei de Residuos, aprobada polo Goberno Central, obriga a subir a tarifa polo tratamento dos residuos que realiza, neste caso, Sogama. A Xunta comprometeuse, no seu momento, a asumir con fondos propios o 60% da suba no ano 2025 e a aplicar unha tarifa reducida. Dos 295 concellos adheridos a Sogama, 280 acolléronse a este canon reducido. Para poder acollerse a este canon reducido había que cumplir unha serie de requisitos, como era reducir a produción do lixo nun 1% respecto ao ano anterior ou incrementar un 3% a reciclaxe da bolsa amarela ou a compostaxe da bolsa marrón. Un desconto na tarifa que está a mermar, como é obvio, os ingresos de Sogama. Por iso o Consello aprobouse a chegar 10 millóns de euros a Sogama para soster o canon reducido que se aplicou este ano aos concellos galegos polo tratamento dos residuos. O obxectivo é garantir o bo funcionamento destas instalacións que se encargan da xestión do tratamento dos residuos de máis do 90% dos concellos galegos. Lamentamos, temos que dicilo unha vez máis, que o Goberno Central adoptase unilateralmente a decisión de fixar este canon, achacando falsamente a Unión Europea. Na Xunta sempre apostamos pola contra polos incentivos fronte ás sancións para mellorar a xestión e tratamento dos residuos, como estamos a demostrar con esta medida. No eido económico, imos a seguir apoiando as empresas galegas para promover a súa internacionalización e que cheguen a novos mercados. É certo que as exportacións galegas levan anos incrementándose e queremos consolidar esa tendencia. Por iso, o Consello acordou hoxe reforzar as líneas de axuda para promover as exportacións das empresas galegas ata chegar a cuantía de 13 millóns de euros, 1 millón de euros máis que na edición anterior. O obxectivo é axudalas a sair ao exterior con axudas directas e accións en máis de 80 países. En concreto, serán 3 líneas de acción.
A primeira, dotada con 9 millóns de euros para mellorar a promoción exterior e a internacionalización das PEMES galegas. Poderán recibir ata 150.000 euros para accións de marketing, e-commerce, asistencia a feiras ou promoción noutros países. O obxectivo con esta línea é facilitar 1.000 accións para unhas 325 empresas. Outra línea de 2,4 millóns de euros para que as empresas participen en feiras internacionais organizadas polas cámaras de comercio. A previsión é apoiar a 700 empresas con accións en mercados preferentes de todos os continentes. Outra línea dotada con 1.700.000 dirixidas a clúster, asociacións empresariais e centros tecnolóxicos que leven a cabo actuacións conxuntas para mellorar a internacionalización das empresas. Neste caso está previsto acadar as 200 accións en máis de 40 países. No ámbito laboral, continuamos co redeseño integral da formación para que traballadores ou persoas en paro melloren as súas competencias. Queremos unha formación laboral que se adapte á realidade e ás necesidades das empresas. É dicir, ten que ser flexible, ten que ser áxil e que dé as respostas ás necesidades do tecido productivo. O Consello aprobou hoxe invertir 54 millóns de euros no ano 2026 para promover diferentes iniciativas de formación laboral que beneficien a máis de 20.000 traballadoras ou persoas en desemprego. 40 millóns de euros irán destinados a cursos que permitan obter as certificacións profesionais a cidadáns en paro. 10,6 millóns de euros irán para programas para que traballadores amplíen as súas competencias. E outros 4 millóns de euros, a mesma cuantía que o ano anterior, para actividades formativas á demanda do tecido productivo. As novas convocatorias inclúen novedades importantes este ano para facilitar o acceso e poder chegar a máis xente. Por exemplo, poderán acceder a estas actividades formativas as persoas en proceso de homologar un título estranxeiro, xa que non haberá que agardar a ter expedido o certificado no nivel 1, que pode tardar, como saben vostedes, ata un ano. Bastará con ter cursado e rematado a formación de nivel 1 para poder iniciar o nivel 2. Continuamos na nosa aposta por consolidar a investigación feita en Galicia, o que chamamos, como saben vostedes, o I+G+I. Estamos a facer un gran esforzo por apoiar os investigadores que desenvolven a súa carreira na nosa comunidade e tamén por atraer novo talento. Cun plan de investigación e innovación 2025-2027 dotado con 1.300 millóns de euros. Ou coa nova Fundación Galtia, coa que queremos atraer a 30 científicos de primeiro nivel para que veñan a traballar a Galicia. Tan importante como investigar é que os resultados deste traballo se materialicen en melloras para a sociedade. Nesta línea, a Xunta conta dende 2016 co programa Ignicia, que busca facilitar a transferencia de coñecemento da investigación feita en Galicia. É dicir, que o I+D+I teña repercusións a nivel económico. O Consello aprobou o reparto dunha nova edición destas achegas coa que investimos 4 millóns de euros en facilitar acceso ao mercado de 9 proxectos de investigación galegos. Falamos de proxectos nos que traballan preto de 50 investigadores das 3 universidades galegas e dos centros tecnolóxicos AIMEN e Gradian. O obxectivo é facilitar a creación de 8 spin-off, en outro caso, poder obter a licencia sobre a tecnoloxía deseñada. Son investigacións no eido da biotecnoloxía, da saúde, da inteligencia artificial e da digitalización na industria. Dende a posta en marcha deste programa Ignicia no ano 2016, a Xunta destinou 17 millóns de euros a apoiar 41 proxectos que lograron captar 30 millóns de investimentos públicos e privados. Ou o que é o mesmo, o retorno case dobra o investimento, cun euro de volta por cada euro invertido. Varios asuntos tamén para reforzar o persoal dos centros sanitarios públicos e ofrecer máis estabilidade aos traballadores. Por unha banda, o Consello aprobou hoxe os decretos que regulan 2 novas ofertas públicas de emprego para o ano 2025, nas que se convocarán un total de 123 plazas. 100 serán para postos de difícil cobertura, 23 para prazas vencelladas ao eido da saúde pública e da administración sanitaria. En ambos casos, esgotamos a tasa máxima de reposición que establece o Estado. Por darlles algún dato máis, deses 100 prazas de postos de difícil cobertura, 41 serán para especialistas en hospitais comarcais,
32 para pediatras de atención primaria e 27 para médicos de urxencias. As 23 prazas da outra OPE distribuínse da seguinte maneira: 10 para subinspector sanitario, 7 para inspector médico e 5 para farmacéutico inspector de saúde pública. E unha para licenciado en biolóxicas. Mais aló destas dúas OPEs do ano 2025, o Consello tamén deu luz verde a convocar próximamente outras 54 prazas correspondentes a OPEs anteriores. 12 prazas de inspector farmacéutico, 10 de inspector médico, 8 de farmacéuticos e tamén 8 de subinspectores, 7 de enfermería, 4 de psicólogos e 3 de licenciados en químicas. E rematamos unha semana máis cun acordo para avanzar no compromiso de ampliar o parque público residencial e chegar ás 8.000 vivendas protegidas. Hai unha semana anunciábamos 4 millóns de euros para rehabilitar baixos da Xunta na Coruña, Ferrol, Sada e Ribadeo, para transformalos en 20 vivendas públicas e poñerlos en alugueiro accesible. E hoxe o Consello acordou destinar 2 millóns de euros a adquirir locais comerciais na cidade de Ourense, para adaptalos e convertelos tamén en vivendas protegidas. A idea é mercar baixos comerciais ou de entreplanta a valeiros e transformalos para uso residencial. Cada local deberá permitir a construción de polo menos unha vivenda. Todas as vivendas resultantes serán postas en alugueiro a prezos accesibles e farase unha oferta pública de adquisición de locais que teñen que estar en bo estado e, lóxicamente, libre de cargas. Os propietarios que estén interesados en vender o seu local poderán facelo unha vez que a mesma sexa publicada no Diario Oficial de Galicia, a comenzos de xaneiro. Deixolles coa conselleira que lles explicará este tema máis polo miúdo. Bo día a todos. Gracias, conselleiro. Exactamente como ben di o conselleiro, hoxe aprobamos en Consello da Xunta unha medida que busca incrementar a oferta pública de vivenda na nosa comunidade autónoma, o que significa crear máis fogares para persoas que estean inscritas no Rexistro Único de Demandantes de Vivenda galego. Pero non só incrementamos o parque público de vivenda, senón que, ademais, imos a dar unha nova utilidade a locais que actualmente están en desuso e que están a afear as nosas cidades. Neste caso en concreto, falamos do Concello de Ourense, onde arrancamos con esta nova medida que logo detallarei. Unha iniciativa esta que forma parte do paquete de medidas que estamos a impulsar e que entrarán en vigor o vindeiro 1 de xaneiro de 2026, como, por exemplo, ese novo programa de rehabilitar vivendas en concellos de menos de 5.000 habitantes con axudas de ata 30.000 euros, ou como esa posibilidade de construir vivenda protexida en solos dotacionais en desuso sen necesidade de modificar planeamento, ou como esa posibilidade de incrementar ata un 20% a edificabilidade dun solo urbanizable, sempre en cando se garanta que, alo menos, o 60% das vivendas resultantes do ámbito sexan protegidas. E tamén esta OPA, esta oferta pública de adquisicións que hoxe acabamos de aprobar en Consello da Xunta. Unha OPA que conta cun orzamento de 2 millóns de euros para o ano 26. Como sabedes, hai un ano modificamos normativa para facilitar precisamente a conversión de baixos en vivendas. Esta medida ten unha gran acollida e concellos como Vigo ou como Coruña están a outorgar licencias para este fin. Por parte da Xunta de Galicia estamos tamén a transformar locais de titularidade do Instituto Galego de Vivenda solo en vivendas de promoción pública en concellos como Pontevedra, como Coruña, como Sada ou como Narón. Pero queremos avanzar e con fin de seguir a incrementar esta oferta de vivendas no mercado, damos este paso máis con esta OPA na cidade das Burgas, na cidade de Ourense. Por que Ourense? Porque en Ourense xa non temos máis solo onde poder construir.
En Ourense, agora mesmo estamos construindo 64 vivendas de promoción pública nun solo sito en Cambeo da Raya, en Ourense, que tivemos que adquirir a Sareb. Tivemos que mercar a Sareb por importe de 1 millón de euros para poder construir vivenda pública. O Concello de Ourense non dispón de solo urbano da súa titularidade para poder ceder e, por iso, como saída para esta cidade de Ourense, lanzamos esta oferta pública de adquisición pola cal esos locales serán rehabilitados e convertidos en fogares dignos e de calidade. Como serán ou como teñen que ser esos locais? Deben estar sitos en baixos, pero tamén en entreplantas de edificios de uso residencial. Deben ubicarse dentro da trama urbana da cidade de Ourense. Deben de atoparse en bo estado de conservación e libre de cargas e gravámenes e deben de permitir, alo menos, a construcción dunha vivenda. Os propietarios tamén poderán incluir na súa oferta unha praza de garaxe e ou un rocho por cada unha das vivendas resultante, que en todo caso estes anexos deben estar ubicados na mesma edificación. Como funcionará esta oferta? O Instituto Galego de Vivenda e Solo realizará unha oferta pública de compra de adquisición que será publicada no Diario Oficial de Galicia, no DOGA, por un importe, como dixen, de 2 millóns de euros para que aqueles propietarios que así o desexen poñan os seus locais a disposición da Xunta de Galicia con esa proposta de venta. A proposta conterá os documentos sinaladas nas bases, entre os que se atopa, por suposto, esa oferta económica a realizar e tamén a acreditación da titularidade ou unha memoria descriptiva do local. Cales son os precios máximos establecidos na convocatoria que poderán ser admitidos pola Xunta de Galicia? O valor máximo admisible será o resultado de multiplicar por 650 euros a superficie construída do local. Se o local conta cunha praza de garaxe, en todo caso, o valor máximo da praza de garaxe será de 15.000 euros. E se conta con rocho, o valor máximo do rocho é tamén 650 euros por metro cadrado cun máximo de valor computable de 8 metros cadrados. Unha vez recibidas esas ofertas admitidas, o Instituto Galego de Vivenda e Solo encargará a unha empresa habilitada inscrita no Rexistro de Sociedades de Tasación do Banco de España unha valoración por cada un dos locais ofertados cuxas propostas poidan ser admitidas. As diferentes propostas serán valoradas por unha comisión de valoración atendendo a criterios previos establecidos nas bases que os aprobamos. Así, ata 40 puntos polo aproveitamento do local, 20 puntos pola adaptabilidade das vivendas, é dicir, a súa accesibilidade, 10 puntos polo emprazamento, pola ubicación do mesmo, e 3 puntos se ten rocho, 7 se ten garaxe e 10 puntos se ten rocho e garaxe. Estas ofertas admitidas serán establecidas en prelación de maior a menor e a Xunta de Galicia comprará aqueles locais que acaden a maior puntuación dentro das posibilidades orzamentarias existentes desos 2 millóns de euros. Todo, por suposto, coa máxima transparencia e co máximo rigor. Ademais, na Xunta de Galicia asumiremos os gastos que ten o propietario derivados desa presentación da oferta, aqueles honorarios técnicos ou trámites administrativos necesarios que tivo que realizar ata un máximo de 1.500 euros. Queremos así facilitar a participación dos propietarios nesta OPA. Tamén os gastos notariais e rexistrais posteriores serán a conta da Xunta de Galicia. Finalmente, os locais que sexan adquiridos pola Xunta de Galicia nesta oferta pública de adquisición serán rehabilitados e convertidos en vivendas de promoción pública, que serán calificadas como tal, con calificación permanente e indefinida, e serán adxudicadas en réximen de alugueiro aos inscritos no Rexistro de Demandantes do Concello de Ourense. Quero destacar que estas vivendas son especialmente adecuadas para persoas con mobilidade reducida. Por iso, faremos cupos específicos para este colectivo. O prazo para presentar as ofertas abrirase xa coa publicación da convocatoria no Diario Oficial do Galicia que realizaremos a principios do mes de xaneiro e estará aberta ata o 1 de maio de 2026.
En definitiva, trátase dunha medida que permite aproveitar espacios actualmente en desuso, que tamén revitaliza rexenera urbanamente a cidade de Ourense e, sobre todo, permite crear máis vivenda pública e dar resposta ás necesidades reais da nosa cidadanía. Esta é unha primeira oferta que servirá para as seguintes compras públicas que iremos axustando en función da experiencia no Concello de Ourense. Moitas gracias, quedamos á espera das posibles preguntas. Sí, que hai un precio máximo, pero quería saber tamén se hai unha superficie máxima e mínima e as condicións que teñen que cumplir esas vivendas unha vez que estean rehabilitadas. E se hai previsión de que en outras cidades se vai a continuar despois da de Ourense. Sí, as bases efectivamente son 600 euros metro cuadrado de superficie construída. As bases establecen unha superficie, en principio, inicial de 90 metros cuadrados ou menos, se ben poderán acadar aos 120 metros cuadrados. Se está pensando sempre nesa posibilidade de facer vivendas que, en todo caso, deben de cumplir normativa de habitabilidade. Con respecto a se está previsto se farase esta OPA noutras cidades, imos ver esta experiencia piloto no Concello de Ourense. En función da súa resposta, avaliaremos a posibilidade. Cal é o mínimo de superficie de 40 metros cuadrados. Como sabedes, nos estamos a construir dende a Xunta de Vivenda, vivenda de promoción pública, dende a Xunta de Galicia, vivenda de promoción pública nas principais cidades onde existe máis demanda de vivenda e nas súas áreas metropolitanas. Estamos a construir nas 4 provincias, pero no Ourense non temos solo de titularidade da Xunta de Galicia, por iso adquirimos este solo a Sareb, e tamén estamos desenvolvendo ese ámbito dese proxecto de interés autonómico no Escorial 21, para habilitar solo precisamente onde nun futuro cercano poder construir máis vivenda, non só vivenda pública, tamén vivenda protegida e vivenda libre nun horizonte cercano de 2027-2028 que estamos desenvolvendo e urbanizaremos. Na mentres, efectivamente, o Concello de Ourense non dispón de planeamento aprobado agora mesmo e non ten solo urbano de titularidade municipal. Por iso, para unha cidade tan importante como Ourense dende a Xunta de Galicia, artellamos estas medidas que non só incrementan a vivenda pública, senón que tamén rexeneran urbanamente, de un modo urbano, a rexeneración urbana, eses locais que moitas veces non é que estean en desuso e que nunca tuveron un uso, polo tanto, tamén queremos retirar ese feísmo das nosas cidades. A oferta de empleo público remata 1 de maio, despois analizaremos as ofertas conforme as bases establecidas que acabo de relatar, encargaremos esa tasación desa empresa habilitada a través do Banco de España, faremos esa prelación, adquiriremos os locais que estean dentro desa prelación co límite máximo orzamentario de 2 millóns de euros e nos poñemos xa a traballar, a redactar os proxectos correspondentes, a licitar as obras correspondentes, dependerá de cada local, e no momento en que o local estea rehabilitado, xa o calificaremos e xa o destinaremos nese rexistro de mercado de vivendas que temos a través do rexistro de vivenda de Galicia. Baixo. Se teñen algunha outra pregunta. Sí. Boa tarde, dúas cuestións. A primeira é que hoxe coñeceuse que China iba a aplicar unha serie de aranceis ao sector lácteo da Unión Europea.
no que está Galicia, que tamén ten exportacións de lácteos a China. Bueno, unha noticia eu supoño que estaría no Consello da Xunta, entendo que non lle daría moito tempo mellor a entrar en profundidade nela, pero dentro de toda esta dinámica de arancéis, que ora ven China, antes Estados Unidos, etc., esta guerra arancelaria, a Xunta ten adoptado distintas medidas, non? Nos últimos meses. A pregunta a este respecto é se a raíz de todo isto, valoran aplicar novas medidas para intentar contrarrestar isto. Esta é a primeira cuestión. A segunda é que o Goberno Central, a semana pasada, Pedro Sánchez anunciaba que iba a apoiar as peticións do Goberno Vasco e do Goberno Catalán de que foran País Vasco e Cataluña membros da UNESCO. A cuestión é, a Xunta de Galicia pideu para Galicia tamén esa entrada na UNESCO? Gracias. Pois moitas grazas, a verdade que están moi ben as dúas preguntas. Efectivamente, isto ten transcurrido mentras que se celebraba o Consello da Xunta, non? Pero nós temos amosado cal é a nosa postura, a postura da Xunta de Galicia fronte aos aranceis. Estábamos en desacordo cando viñan de Occidente. Efectivamente, o marxe de negociación, nese caso, unha vez que se esgotou, e a incapacidade deste caso de Pedro Sánchez de negociar con Estados Unidos forzou lóxicamente a que a Xunta de Galicia puxera en riba da mesa unha serie de medidas para tentar compensar ou axudar a aqueles produtores que vendían produtos en Estados Unidos. No caso de China, pois, a pesar de non ter toda a información, parece de sentido común que primeiro o que haxa que intentar é negociar co goberno chino, non? É verdade que España é a rexión produtora principal, rexión produtora de derivados do leite en España, e unha das 10 primeiras en toda Europa, e o normal sería, o que vamos a facer, non teña ninguna dúbida, pedirlle ao Goberno do Estado que tente negociar con China, non? Que faga o posible para que estes aranceis non afecten aos produtos españois e que non teñan que ser os produtos do agro, sobre todo os produtos do agro de Galicia, os que paguen as incapacidades ou os aranceis que ao mellor Europa lle pon a China noutro tipo de sectores. Ese eu creo que é o primeiro paso e despois, se frutifican ou non, veremos que outro tipo de medidas se poden adoptar, pero lóxicamente o primeiro é tentar que cambien esa postura ao goberno chino, non? En segundo lugar, claro, isto é unha proba total e absoluta de a que se dedica o goberno de Pedro Sánchez. Hai moitos problemas en España. Todas as comunidades temos un montón de problemas, un montón de necesidades e un montón de peticións. E o que se dedica o goberno de Pedro Sánchez é a tentar que o País Vasco e que Cataluña estén na UNESCO. O goberno de Galicia ten moitas preocupacións e ten moitos frontes abertos co goberno de Pedro Sánchez. Créame que son para nós moitísimo máis importantes poder atopar unha solución a todos estes problemas antes de estar representado nun organismo internacional no que nos sentimos representados por España a pesar da representación que poda ter España nese organismo. Por lo tanto, o que queremos é solucionar os frontes que temos abertos co Goberno de España e esa é a nosa prioridade. Sí, bons días. Quería preguntar por que non está hoxe aquí o presidente da Xunta, porque en principio estaba previsto que estivera aquí, se hai ao mellor outros intereses máis importantes no Partido Popular que os propios da Xunta de Galicia. E despois quería preguntar tamén un tema relativo a unha denuncia que fixo ante o PSOE, xa hubo contestación por parte da Xunta, pero hoxe o PSOE volveu a insistir en que a Xunta confirmaba que se utilizaban os vehículos Lima para outras actividades que non eran as da protección de víctimas. Quería preguntar para que outras actividades se utilizan estes vehículos. Gracias. Bueno, primeiro me sorprende que non lleva a calquer outro conselleiro para facer traslado dos acordos da Xunta de Galicia, non? Quero decir que é habitual que o presidente da Xunta veña a facer as roldas de prensa, pero tamén podemos vir calquera dos conselleiros que estamos no Consello e neste caso me tocou a mí como tamén me ten tocado nalgúna outra ocasión, non? Por lo tanto, trasladamos igualmente todos os asuntos e máis, fíxese, contestamos todas as preguntas, aínda que che gusten ou non che gusten, nos contestamos todas as provincias,
as preguntas e non temos ningún problema neso. Por lo tanto, eu creo que está sobradamente representada a Xunta de Galicia neste Consello, ademais comparezo eu e a miña compañeira de Infraestructuras e Vivenda, e, por lo tanto, estamos dispostos a contestar todo o que nos pregunten. Dito isto, a mí me parece indecente, eu teño que decir así con todas as letras, que o Partido Socialista este a utilizar a Policía Autonómica como está a facer. O pasado pleno tiven a posibilidade de respostar dúas preguntas no Parlamento. Unha do Grupo Popular e outra do Grupo do BNG. Ali lle explicamos exactamente como era isto. E lles decía que era indecente decir que as vítimas de violencia sexual que necesitan unha protección ian a quedar desprotegidas polo anuncio que tiña feito a Xunta de Galicia, porque iso non é certo. Hai que ter moi mala conciencia para facer ese tipo de afirmacións. Probablemente teña que ver coa situación agónica na que se atopa o Partido Socialista, ademais, neste tipo de asuntos. Pero outro día decíamos que non se vai a producir eso. O que temos que facer, e o que xa anunciamos que faremos, é comunicarlle ao Ministerio do Interior que ese convenio firmado no seu momento, que non é competencia da Xunta de Galicia, pero que naquel momento, no 2016, firmámoslo co Ministerio, estamos imposibilitados de poder prestalo. Por qué? Porque o Ministerio non accede a negociar con nós un convenio para financiar as prazas da unidade de policía adscrita. En todo caso, lévese adiante ese anuncio feito pola Xunta de Galicia ou non, o que nunca vai ocorrer é que unha vítima este desprotexida, porque a competencia de protexer as vítimas son da Policía Nacional. E nós o que fixemos foi asumir en determinadas cidades, neste caso nas 7 grandes cidades, esa posibilidade porque tiñamos efectivos e porque o podíamos facer. No momento non que non temos efectivos, o que queremos é que o servicio se preste con todas as garantías. Non tería ningún sentido cada vez ter menos efectivos e seguir facendo as mesmas cousas, porque non se lles escapa a ningún que a calidade do servicio íase a ver afectado. Por lo tanto, lle explicamos outro día que nos parecía indecente esa acusación. E a que fixeron este mesmo fin de semana vai na mesma dirección. Hai un vehículo que está facendo distintas funcións e que ten unha prioridade nas funcións asignadas. A prioridade é a protección de vítimas de violencia. E ante un aviso deste tipo deixa automáticamente todo o que ten que facer. Pero este é o funcionamento normal dos corpos e forzas de seguridade. Teñen un funcionamento e non hai en exclusiva, non cada funcionario, cada policía está facendo unha única función. Hai algúns casos nos que sí e hai outros casos nos que, lóxicamente, atenden a determinadas funcións. E no momento no que hai unha urxencia, atende o que ten que facer. Por lo tanto, vir de novo con esta acusación, eu o que creo que tratan de desvirtuar ou falar doutro asunto para non falar dos problemas e das denuncias que hai no famoso canal interno en Galicia ou mesmo na Coruña. Esas son cousas sobre as que deberían de reflexionar. Ola, eu teño dúas cuestións. A primeira é como valoran os resultados das eleccións en Extremadura e a segunda é sobre o Pladiga. Hoxe o PSDG criticaba que non este aínda aprobado. Non sei con que marco temporal están traballando para aprobalo ou se vai incluir algunha novidade e por eso se está demorando un poquinho máis. Gracias. Moi ben, pois nada, con referencia ás eleccións, saben vostedes que levan cubrindo información política dende hai tempo que sempre que hai unhas eleccións, un proceso electoral, no análisis dos resultados, as visións que se teñen son sempre moi diferentes, non? E cada unha sitúa donde estima oportuno, donde quere, non? Eso é así, e non lles vou a descubrir algo novo. Pero tamén é certo que eu creo que neste caso da Extremadura quedou claro sobre todo unha cousa, por enriba de todos. Hai unha conclusión que é a gran conclusión e despois cada un pode quitar as súas. E a gran conclusión é que o sanchismo chegou ao seu fin. Creo que esa conclusión a comparten ou a poden compartir o 100% dos votantes de Extremadura e tamén dos españois, non? Efectivamente, Sánchez convertiu estas eleccións nun plebiscito sobre a súa persona, estando todos os días, facendo todo alí, e perdeu Sánchez estas eleccións de maneira clamorosa.
O PP pasou de ser o segundo partido en representación en Extremadura, non en diputados, porque tiña os mesmos que os hoy, pero sí era o segundo partido, e pasou a ser o partido preferido con moita claridade polos extremeños, cunha diferencia moi grande sobre o segundo e unha diferencia ainda maior sobre o terceiro sobre o cuarto. Por lo tanto, o que non podemos facer ou caer é que as regras para valorar sempre o resultado do PP as poñan o resto dos partidos, non? O mismo presidente do partido tiña anunciado a última semana nas súas comparecencias que o noso objetivo era quitar o mellor resultado, achegarse o máis posible esa maioría, pero que a maioría era prácticamente imposible. Pero, eso sí, había unha condición que era quitar moito máis que a suma dos partidos da esquerda. E iso se conseguiu claramente. Por lo tanto, o que dixeron as eleccións onte son que queren que María Guardiola sexa presidenta de Extremadura e que o sanchismo chegou ao seu fin. Ai, perdón, que non me acordaba. Perdón, que eu teño apuntado ainda encima. Mire, o Pladiga nos aprobamos, non o aprobamos, nos facemos unha actualización cada ano. O Pladiga en Galicia é moito máis completo e moito máis porque levan non só a prevención, sino que tamén leva a extinción, leva a formación, leva aspectos que non están contemplados na lei estatal, non? Por lo tanto, nós non temos que aprobar cada ano o Pladiga, sino que temos que actualizalo en función das experiencias do ano anterior e das cousas novas que podamos meter. E sempre se fai sobre estas alturas do ano, e ademais o que non tería sentido é facelo antes da aprobación dos orzamentos, non? Pero, dende logo, ten que estar perfectamente actualizado antes de que chegue a época de máxima tensión nos incendios, non? Como sabe vostede, empeza no mes de xuño. Por lo tanto, que non se preocupe o Partido Socialista, aínda estamos esperando a axuda que nos prometeu durante o verán, nos faremos os nosos deberes e faremoslo a tempo como todos os anos. Alguna cousa máis? Moi ben, pois moitas grazas.